Pois, se vos parece... Non, Vamos moi a casa. interesante. Quedamos aquí. Que se vos parece abrimos debate, porque estamos aquí de sobremesa, os que estamos na mesa, e entón que, bueno, pois, que para faceros partícipes, xa hai quen levantou a mao aquí, e que comentedes o que... Somos menos. Hai boa acústica. Boa tarde. Disculpade que cheguei un poquinho tarde, pero me parece que me enterei se hai na pregunta hai algo que dixestes, non? Quedei abraiado, é a palabra adecuada, cando lle escoito a Rocío, que o 50% das cerimonias funerarias que organizan eles... Das que eu fago. Das que, sí. Que non son moitas, pero... Bueno, é que non son moitas, entonces... Claro, por eso. Porque o 50% galego abraiado positivamente, o sea, como as que coñezo eu as ceremonias religiosas, non chegan nin ao 10% en galego, non demasiado xeneroso. Posiblemente, na actualidade, o 10% eran hai anos. Por exemplo, na Coruña chegou a haber pois media dúcia de misas en galego. Neste momento, na Coruña, hai unha. Sí, creo que... Entonces, claro, 50%... Claro, das que facemos nós, que tampouco son moitas, sobre todo se as comparamos pois con bodas civis, que facemos infinitamente máis. Que pasa? Que sí que é certo, pois non sei se escoitache ao principio de todo, que nós o maior... Claro, o maior problema que temos nós, que non é un problema para nós, pero sí que nos parece moi triste, é que de saída a xente que nos contacta o fai en castelán, e temos nós que preguntar, como dicía Ana, que en que idioma o queredes. Esa pregunta desperta unha sorpresa nese momento no que eu percibo que o que sinten eles de vale, podo dicir galego e non me van xulgar. Nos dicimos galego, plantéxase que a cerimonia pode ser en galego e mesmo pásase a outra barreira que igual pode parecer nimia, pero eu penso que non o é, que é a seguinte pregunta de como queredes que chamemos a persoa, porque nós cando escribimos os guións fanse de xeito personalizado, e igual a persoa chamábase, pois non sei, María das Mercedes, pero ninguén a coñece por María das Mercedes, e se nós facemos a cerimonia chamándoa por ese nome, ninguén a coñece. E ata que non preguntamos, vale, cal era o nome? María de las Mercedes. E como a chamades na casa? Claro. Ou como a coñecíades? Ese tipo de preguntas, ata que non xurden no momento, ti pensa que unha cerimonia deste tipo, a xente está nun estado de ánimo moi complicado. Non lle dá tampouco moito para darlle voltas e plantexar como quera, non ser que veñan dunha enfermidade longa e que mesmo a persoa falara de como quería, que isto tamén nos ten pasado. Entón, neses casos, cando lles pos as opcións en riba da mesa, cando consigues romper, que é o que dicía Jorge antes, se nunca se falou disto na casa, na miña casa sí, na miña casa como, pois, eu son das raras que se dedica a isto, sí que é algo normal falar de, pois a min gustaríame isto, a min gustaríame isto outro. Igual se plantexara na casa, habería moitas máis. Eu estou convencida, Podo preguntar en que consisten as cerimonias, porque contoche unha experiencia. Eu fui 25 anos cura da parroquia, era monolingüe en galego. Despois, cando casei, seguín facendo algunha ceremonia con misa, incluso, non? Ou a mellor non exactamente, pero a experiencia que teño é xente que che pide, a mellor non ten moita relación, é que me gustou aquela ceremonia e quería que fixera unha como esa. Por iso, en que consisten as vosas? Eso pódenos pasar un pouco nas bodas. Nos funerais sí que é certo que cando rematamos sempre hai alguén que ven a dicir cando eu morra que te chamen, de momento non pasou. Agardo que sigan todos vivos. Pero no noso caso o que facemos é, cando nos avisan do tanatorio, imos nunha hora que o tanatorio nos diga este momento está tranquilo, podedes vir, e temos como unhas preguntas moi concretas, moi estudiadas, para non roubar demasiado tempo a familia que está ali recibindo pésames, levando do como poden. Facémoslles preguntas sobre como era esta persoa, que lle gustaba, como foi a súa vida, se ten netos ou non ou tal. En función diso que nos contan, escribimos un guión onde se repasa un pouco a vida desta persoa
dun xeito no que a familia vexa reflexada a persoa na cerimonia. Deixase tamén se hai un espazo, por se é moi raro, de feito, só nos pasou en 2 funerais e foron de escoceses, de galegos ainda non nos pasou, que houbera alguén que quixera sair e dar unhas palabras, porque pois tampouco en España temos a... non estamos afeitos a falar en público, outra asignatura pendente que temos, ao meu parecer. Se hai, dase paso ás persoas que queren falar, deixamos sempre un momento no que lles pedimos aos asistentes que pechen os ollos e que queden durante un minuto cunha lembranza alegre da persoa que se está a honrar, e faise, despois o deixamos ir, como con esta boa lembranza, con este calor no corazón, despídete desta persoa, igual non lle dixeche algo en vida que lle queras dicir agora, aproveita, despedímonos todos, e non é rara a ocasión que se despide o féretro cun aplauso e non en silencio, que é unha das cousas que a min ás veces nas misas como que me quedo así de por que hai tanto silencio? Se aquí en teoría estás como, bueno, polo menos nas nosas estamos celebrando a vida desta persoa, igual o silencio non é tan preciso. Pode ser igual de solemne con música. Antes falábamos na comida, foches ti, non? Que me dixo que alguén lle extrañaba que houbera un violinista. Pois, por que? Eu teño feito unha na que sonaban os Rolling Stones de fondo, porque era o que lle gustaba a esa persoa. É un xeito de deixalo ir e de, pois, por iso preguntaba antes de a quen lle faltabas máis o respeto co idioma, se a quen ven ou a quen marcha, porque, non sei, a min pareceme como moi importante que o acto é para esa persoa aínda que non este aí. Sí que a despedida é para os vivos, pero é porque estás a honrar a unha persoa en concreto. Esa honra debería estar aí todo o rato. Moitas veces tampouco che deixan, eu penso como a ti, que ten que ser así, pero moitas veces unha persoa que non quería un servicio religioso leva, e unha persoa que non quería flores levas, ou que quería non as leva. Iso pasa moitísimas veces. Pareceme tristísimo. Parece que todo me parece triste hoxe, pero... Pero é triste por inxusto. É por inxusto. Igual a palabra é esa, inxusto, de por que crees que non podes utilizar o teu idioma. Por que tes medo a preguntarme por que prefires que haxa 3 persoas da meseta que estean cómodas contra 150 que non están? Tanto. Bernardo quería falar. Dúas preguntas para Ana. A primeira en Lourenzá, onde houve un cambio tan visible. Feito hoxe, probablemente é o Concello, non a parroquia, senón o Concello con máis alta tasa de inscripcións en lingua galega. Foi primeiro a igrexa e despois a funeraria, ou sabemos que hoxe están en sintonía as dúas, mas foi primeiro a igrexa, despois a funeraria, ou foi primeiro a funeraria e despois a igrexa. E non esquezas a outra pregunta, que é, en Foz hai 2 funerarias, e a pregunta é, na outra funeraria está en certa medida en 2024 presente Faveiro? Isto é, en 2024 a outra funeraria, pois, con certeza que fai máis do 5%. Tú falabas 95,5%. Sen dúbida que na outra funeraria é máis do 5 frente ao 95%. Moito máis. É moito máis. Entón, Faveiro xoga na casa e máis xoga fora. A segunda ainda o teño que pensar. Pero na primeira, pois a verdade é que non o sei, pero é que creo que chegamos bastante cerca os dous. Ao mellor era un pouquiño antes que nós, non estou moi segura, a verdade é que non. É dicir, é que o cura de Lourenzá é moi galeguista. Moi galeguista e moi entregado co idioma e con moitas cousas. Por iso eu dicía eu que era moi importante que tanto en Foz como en Lourenzá os dous curas
ata agora en Foz foi Balín, e antes xa foi Antonio, que tamén falaba en galego, e os mesas eran en galego. Balín xa levou uno a todo, ao 100%, e agora Carlos igual, todas as misas. Eu non sei, creo que no verán, que no verán hai un en castelán, é dicir, é ao revés do que falaba ese señor que non teño gusto, Vitorino. Pois, é dicir, é ao revés. Entón, iso tamén axúdanos a nós. No caso de Lorenza, pois non sei, eu creo que chegamos bastante xuntos, porque nos fai 8 anos, e el, ao mellor, hai 9, ou por aí, eu creo, estuvamos xuntos. Na segunda pregunta, é feo que vou dicir, pero é así. Hai a funeraria que fai as caras en galego e a funeraria que fai as caras en castelán. A funeraria que fai as caras en castelán é o tanto por 100 aproximado, sí que fai algún en galego. Sí que é verdade, algunha fai. Pero o seu idioma no mercado é o castelán. Incluso eles falan castelán. Iso tamén eu creo que axuda moito a... Dicir, todo ben relacionado. Eles falan en castelán e as caras son en castelán. Se as piden galego, hasta fai pouco tempo, chamábame e dicíame, mándame unha escala en galego porque non a teño aquí, es que yo non sei hablar eso. Entonces, non sei se eso contesta así a tua pregunta. Sí. Ben, nestes últimos anos, de 15 anos para aquí, que levades a actividade, notouse un certo cambio en positivo en que ao menos non se cuestiona. Sí, non, agora, é dicir, se non me dis que queres a escala en castelán, eu vou a facer en galego. É dicir, só pregunto se tú me falas en castelán. Entón, o resto da xente xa entende que vamos a facer en galego. Pero tamén é o que dicía Jorge, tú nos ritos funerarios xa entras nunha casa, aquí a xente é bastante fiel, é dicir, tú tes uns clientes, aquela casa xa é cliente tú, é moi difícil que cambie para outra, ou é difícil. Entón xa o fixeche naquela casa, xa o fixeche en galego, xa sabes o que lle gusta, xa sabes o que non, entón xa saben como vai ser. Non das opción tampouco, non volves a preguntar se xa o fixeche na casa. Xa preguntaste unha vez e acabouse. Se eles o queren facer en castelán, nunca se me deu caso, nunca se me deu caso de unha persoa que xa fixéramos varios enterros nesa casa e quixera cambiar para o castelán. A mí nunca se me deu. Pero ás veces é como dixo tamén. Agora é para Jorge. Nunha visita ao cemiterio de Duarría, que sería unha actividade moi pedagóxica para uns encontros como os que temos hoxe, a visita que se vai facer por Santiago de Compostela, podía facerse, é moi interesante, polo cemiterio de Duarría. De cada 5 inscripcións que vemos, 4 están en castelán, mais unha está en galego. Se a número 5 está en galego, a número 7 ou a número 10 tamén van a estar en galego porque unha de cada 5 está. Ben, e iso xa sabemos que moito mérito é de ser fuga, sabemos. Pero non terá algo de mérito Xosé Manuel Carballo, aquel cura mago que fixo teatro e que tivo aquele movimento dos baluros, non terá tamén algo que ver? Como todo axuda. Eu creo que Xosé Manuel no seu momento aportou, tratou de pulir certas cuestións no ámbito religioso de cara aos seus filigreses, e iso, claro, lógicamente tamén se nota. Todo o que seña aportar nesa parte, e eu creo que nese caso os curas son persoas que siguen tendo moita relevancia, moita connotación, e que a xente se fija neles, non? Entón, todo o que fagan eles, lógicamente, se vai a tomar con moita maior intensidade a hora de poder facer cambios. E, lógicamente, Xosé Manuel, claro que pode ter unha parte de importancia no uso do galego. Ya estaba levantando a mano. Tenemos
Poñemos esta. Poñemos esta. Non sei para quen é. Bueno, claro, eu non é para ti, pero... Vale. Hola, nada, quería facer unha pregunta moi breve. Dúas, en realidad. A primeira é se os servizos, as aseguradoras, se actúan, se teñen poñen algún tipo de barreira ao uso do galego nos ritos funerarios, porque ás veces estamos aquí falando, estades aquí representando as empresas funerarias e non sabemos se moita xente ten contratados seguros e ás veces non sei se iso fai que non teñan tanto contacto directo coas empresas funerarias. A segunda pregunta especificamente para Jorge, xa que representa en xeral ao conxunto das empresas funerarias, se nos foros nos que se reúnen se fala da calidade do servizo, supoño que é unha preocupación de calquera empresa, pois ofrecer cada vez uns servizos de máis calidade ou máis variados, e se dentro desa calidade do servizo debería estar tamén a cuestión lingüística, porque eu como digamos futura cliente, espero justame que unha empresa me ofreza un servizo en galego, en castelán, para mí eu necesito en galego, pero que estea sempre, que considero que é un servizo de máis calidade, aparte de outras moitas cousas, evidentemente, se tamén está en galego. Entón, non sei se nas reunións, nos foros que tedes, se ese tema se trata ou se consideras que se debería tratar precisamente a partir destes encontros. A ver, vamos a empezar por o tema das aseguradoras. A pregunta que fai poderíase englobar dentro desa parte que eu trataba de decir de darlle claridade ao noso sector. A aseguradora dedícase a facer seguros e a pagar, neste caso, as indemnizacións correspondientes polo seguro que teñen contratado. Quero decir, unha compañía aseguradora nunca vai a enterrar a unha persoa. Quen enterra a persoa é a funeraria. Entón, temos unha idea equivocada de que cando alguén ten contratado unha póliza de seguros de decesos, en este caso, que quen manda é a compañía de seguros. Non, quen manda é o cliente. O cliente dice, eu quero ir a unha funeraria, lóxicamente, ese cliente ten toda a libertad do mundo para acceder á empresa funeraria que el queira, independentemente de que a compañía aseguradora teña outros intereses e trate de levalo á empresa funeraria que la queira. Se despois esa compañía aseguradora como contraprestación ou por interés trata de vincular o seu interés a tratar de facer o tema do idioma, pois podería ser. O normal é que non. Quero dicir, hai diferentes empresas funerarias que están directamente vinculadas porque forman parte do seu accionariado, do mismo accionariado que a compañía de seguros. Aí existe un mismo interés de desviación de servizos. Entón, aí podría haber outro tipo de intereses diferentes, incluso relacionados co tema do idioma. Ahora, se generalizamos, as compañías non impoñen nada, nin son quen de impoñer a empresa funeraria. En todo caso, é unha relación entre asegurado e aseguradora. O único que fai a empresa funeraria é prestar o servizo. E eu creo que aquí existe un gran problema que nos afecta moito aos servizos funerarios, que é a derivación de servicios polos distintos intereses da aseguradora cara aos seus propios intereses, non do interés, en este caso, do asegurado. Aínda que parezca moi triste, é a realidade. Con respecto ao tema da calidade dos servicios, se se fala nos foros, sí, claro que se fala. É un tema, como comentaba antes, que xenera moitas veces bastante discrepancia, non? Estamos a falar de que son empresas normalmente familiares
con unha traxectoria de xeneración en xeneración nas cales existe moito arraigo, e moitas veces este tipo de cuestións mudalas costa porque sempre se fixeron así tamén como idioma, non? Pero sí é certo que cada vez está existindo máis profesionalización do sector, cada vez as empresas apostan máis por profesionalizar, e unha das tarefas que se está facendo é o tema do idioma, non? Como ben comentaba antes, na empresa na que eu represento, fai 75 anos, fai 30, bueno, fai un pouco máis, fai 40 anos, non me sona de ver nada en galego. De 40 anos pa aquí, sí se ven xa cousas en galego. Entón, quero dicir, si evoluciona, si é unha preocupación, e o que máis e o que menos das empresas, pois, bueno, suele estar a favor de, polo menos, que existir a igualdade de ofrecer o servicio en galego e en castelán. Creo que hai unha pregunta por ali, xa casi a última, porque nos pasamos de... outra máis, dúas máis, veña. Sí, veña. Non, mira, a ver, eu por unha parte subliñar ese feito de que tanta resistencia, a min pareceme que o froito anormal e normal de 500, 600 anos de dicirlle a xente por activa e por pasiva o vosso idioma é unha merda. E así de claro, o vosso idioma é un idioma de xente que non malpa nada, entonces a categoría está onde está. E ese é o gran enemigo que temos, e ainda está moi metido no subconsciente social, persoal e social noso. Por lo tanto, a min parece desde aí tamén unha pedagogía paciente, resistente e aproveitando todas as oportunidades. O que dicíamos a mañá, o comentaba a mañá, estar aí, por exemplo, calquera, hombre, non che vou impoñer, pero mira que bonito é, mira que ben que saliu este día, tal, motivar así sempre, sin impoñer, pero motivar, facerlle ver, pero mira na televisión, mira ese doutor David, mira falando en galego, que me parece que fai máis o doutor David, oxe, neses programas que fai, onde ademais deixa ver que se identifica bastante co que é para el Galicia e fai un poquinho de propaganda dese feito, bueno, cousas así. Entonces, non desesperar, paciencia e, bueno, pero ao mesmo tempo vigor, porque a realidade dos datos é que vai incrementando a xente que se aparta, entonces cada vez imos o ter máis difícil. Bueno, despois outra cousa, iso era unha apreciación. Despois, o tema neso de hai cousas, por exemplo, o tema falabades de se non se enterra, para min, igual é cousa máis oscuras, pero incluso a nivel social. A min pareceme moi ben que unha persona que non ten creencia, que vai pintar ali o indio montando un acto religioso? Eu pixando na parroquia, ali había, nas parroquias onde estou eu, na miña parroquia de Vigo, houve varios que se morreron, enterraron, non se fixo nada. E eu, se teño a oportunidade, tímena, en algún momento que falas así, ou cando está nunha celebración así, digo, pois moi ben, non vos riades deso, nin fagades burla, nin digades, mira que desgraciado ese señor ou esa señora, que non lle quixo facer un enterro ao seu pai e a súa mãe. Pois non era desa creencia, pois moi ben, é moi coherente facendo eso. Eu penso que ese tipo de mensaxes, todos, e quizás especialmente a xente que leva as celebracións ou así, porque podemos ser a xente que con máis vamos a tirar barrer para noso. Ben, despois, outra cosa que me extraña tamén moito, e pregúntolo, a min chócame eso de confortados polos santos sacramentos e pola bendición de su santidade. Eu hai pouco, un señor maior nunha parroquia de Baroncelle de Abadino, un señor maior, 90 e pico anos, cun cáncer, suicidouse tirándose a un pozo de purín. Bueno, na esquela puñía, confortado por los santos sacramentos e la bendición de su santidad. Onde está? Que papel facía o purín? De santo sacramento ou de bendición da santidad? Non, pero a ver, rímonos, pero que é así, ya hai moito desto. Eu penso que, vai, se así que non é papelegoso, me parece. Pero igual, se por rutina facedes así, pois, queres que puña isto? Pero que isto non recibí. Claro, pero que ti non podes xulgar porque ti non sabes tampouco que é detrás. Pero sí que é certo que hai unha cousa que me chamou a atención que dixeche, non o enterraron e non fixeron nada.
Por que entendo que cando dis enterro queres dicir ceremonia religiosa? Non, nada. Claro, pero por que a opción a algo religioso é nada? No, bueno, yo sé outra cousa, claro que sí, pero neste caso Eso é normalizar. Foron coa funeraria. Claro, pero por que nada? Claro. Por eso é o mismo. Por que ten que ser o baleiro? Claro. Olvido. Hai pode ser unha opción ou múltiples opcións. Xusto esa que ves de dicir é a miña loita persoal. Porque a alternativa ás cruces é a nada. O limbo. Exactamente. Eu estou moi de acordo, eu teño visto celebracións non religiosas, unha fe doutro tipo, non religiosa, parecen excelentes. Claro, pero que... Incluso moitas veces un exemplo para as nosas pantomimas religiosas que moitas veces non dicen absolutamente nada. Sí, pero o teu subconsciente dixo ou enterro ou nada. Exactamente. Porque foi no caso. Porque está aquí, pois o mesmo pasa co idioma. O mesmo pasa co idioma. Non, que non era nada. Bueno, dilo ti. Sí, exactamente. Espera. É igual que comentaba anteriormente que dicía, aquela xente que non é creyente acaban de facendo un acto religioso, unha pantomima. O mismo pasa cando hai alguén que dice que non quere cura avisa ao cura e o cura aparece no cementerio non se sabe para qué. A ver, é que o problema é que en Galicia todos os servicios funerarios non se fan para a familia, fanse para os veciños. Moitas veces. Polo menos a miña experiencia é esa, é dicir, chamoume a atención na mesa da mañán cando dicía o representante do Islán, decía que cando morre un familiar, os veciños, o sea, cando morre alguén, os veciños desa familia, en esa casa durante 3 días non se encende o lume porque son os veciños os que van a acompañar a familia. Aquí é ao revés, foi toda a vida ao revés, polo menos mentras eran as casas, é dicir, cando morría alguén, tiña que vir todo o mundo e había que ter café, había que ter comida, había que ter tal. Entonces, en certo modo, aquí faise para fora os servicios funerarios. E con respecto que decías de confortado con os santos sacramentos, o peso da Iglesia segue sendo moito. Dame a sensación, non o sei porque non o intentei nunca, pero redactando esquelas coa familia adiante, dame a sensación que daba igual que quitaras algún primo, pero non se che ocurrira quitar o dos santos sacramentos. Pois eu saquei, non é? Bueno, ya digo, a mí non me pasou, pero un día desapareceu do ordenador, dixo, ui. Bueno, xa sabedes que vamos ter que ir morrer todos a fozo, por aí adiante, que vai ser onde nos traten. Pero non hai confortar. Última pregunta xa, porque hai máis... Agora animámonos a falar e xa non hai que nos cale. En aquel caso, claro, eu entendo que hai empresas de distintos tamaños, tamén con distinto grado de proximidade ás comunidades, que non é o mesmo por súa comunidade máis pequena que está nunha cidade, e xa non digamos que ademais un interlocutor entre a familia e a funeraria é unha empresa de seguros, como a que decía Anxo antes, non? Pero tamén creo que moitos aquí presentes temos tamén unha experiencia de reticencias, non? Que eu non sei se deben a que a inercia, a comodidade de seguir a inercia sempre é maior que a vontade de cambio ou a incomodidade de liderar un cambio, se debe a que hai falta de recursos ou se debe a postura contraria. Non? Pero claro, a miña última experiencia é insistir, discutir, digamos, pola esquela, polo lacito do ramo, pola lápida, todo era un problema. E con toda a seguridade non era eu a primeira que chegara dicindo que aquilo estaba en galego. Non era tampouco eu a primeira en decir, pero eu poñoche todo en galego e quedache aí feito, se tes que facer máis, eu fagoche máis e quedache aí unha plantilla feita. Non, nese momento que ti estás enterrado a tua nai, tes que loitar contra todo. Entón eu pregunto, xa os que teñen realmente unha postura contraria, pois a mellor é que abandonarnos, pero para os que teñen vontade de facelo,
de que maneira nós, como institucións, podemos contribuir, que tipo de necesidades que tes vos, que temos sector, que tipo de axuda técnica en traduccións, en elaboración de documentos, do que sexa, poderíamos colaborar e incluso de que maneira podería ser a difusión en todo o sector máis eficaz. Entón, o que vos pido é que nos axudedes a facer a Torres. Pois non hai ningún tipo de problema, o meu contacto igual queda por aí ou algo, se queredes falamos, comunicámonos e vamos, temos un pouco de fluidez e pola nosa parte encantados. Moitas grazas. Eu dicir unha última cousa que facendo alusión un pouco a un anuncio publicitario tratando de normalizar digo que morramos como galegos. Moitas grazas.